Estamos no espazo pop-up de Vela Furtiva en Santiago e hoxe gravamos o segundo capítulo do noso podcast e temos unha convidada moi especial que é un honor tela aquí, Branca Novoneira. Branca Novoneira, como xa sabedes, é unha creadora que ven desenvolvendo ao máximo nivel todas as facetas que aborda, desde a danza, a coreografía, a poesía, a literatura, a xestión cultural, entre outras. Benvida, Branca. Hola, Xema. Hola. Eu quería empezar contando unha curiosidade que é algo que a mí me chamou moita atención cando coñecín a Branca. É o feito de que Branca e eu nacemos o mesmo día. Sí, sí. De distintos anos, pero nacemos o mesmo día. Entón eu sentín que eso de algún xeito era un fío entre moitos outros que nos conectaba. Así, precisamente, revisando un pouco a túa actividade, vin que precisamente o Festival dos Eidos se celebra cara a finais de agosto. Sí. E non sei se ten que ver un pouco Nos con aniversarios, iso. sí. Non ten que ver con iso, ten que ver con que a xente do Courel, hai moita xente que está emigrada. E xusto o último fin de semana antes de volver a súa casa, que normalmente pois en Madrid, en Barcelona, en Bilbao, entón pois decidimos colocalo aí, xusto antes do retorno, non da xente que pasa pois os últimos 15 días, non, de verán. Hai moita xente da nosa aldeas e de outras aldeas do Courel que xa teñen localizado o Festival dos Eidos como un momento, non, no que queren estar, entón xa fan cadrar as súas vacacións. Xusto o fin de semana anterior, o 15, que pois Santa María, bueno, aquí en Santiago é San Roque, entón é un espazo moito máis familiar, non? E logo despois, pois xa sempre todos os anos, o último fin de semana completo de agosto, pois este ano celebramos xa o 10º aniversario do Festival dos Eidos. O Festival dos Eidos non o dixemos, pero é unha iniciativa da Fundación Uxío Novoneira. Contanos un pouco como naceu. Agora dísnos que estades xa na 10ª edición. Como xurdiu esa idea? Eu lembro ese momento en que estabades coa restauración da casa natal de Uxío Novoneira. Como xurdiu todo ese proceso? Pois xurdiu 4 anos despois de comenzar a traballar co legado fundacional de Uxío en Parada. Primeiro, pois houbo unha primeira fase de recuperación de espazos que continúa, porque pois a casa natal de Uxío tamén é unha casa familiar, hai zonas musealizadas, zoas para uso persoal, e, bueno, é un traballo de vida para diferentes xeracións, non só para nosa, para a miña e para dos meus irmãos. Pero chegou un momento que comezamos a facer actividades e percibimos que era boa idea xuntar a toda a comunidade que participa. Nos traballamos moito con colaboradores, con amigos da Fundación, con amigos que eran amigos de Uxío, con xente nova que convocamos traballamos con moitos proxectos europeos, entón tamén formamos parte de redes noutros países, con outras casas de escritores, pois de fora, de Portugal, de todo o Estado. Temos moitos socios distintos, non? E logo temos moitos amigos. Entón a idea era xuntar a toda a comunidade que fai posible que unha fundación dedicada ao legado, a coidar o legado dun poeta, pois estivese 3 días na súa casa lendo o seu libro, polo que é coñecido, o libro dos Eidos é como o libro central, non, na obra de Uxío Novoneira. Entón, que mellor que xuntarse todos os anos para ler un libro, para lembrar un libro e para escoitar poesía.
Nos no Festival dos Eidos, que é basicamente un festival poético, pois tamén son as festas do noso pobo, tamén facemos moitas rutas de interpretación do patrimonio arquitectónico, do patrimonio biolóxico, porque traballamos a relación da literatura e a poesía como, bueno, non pode ser de outra forma, en conexión, non? Co legado de pensamento e da obra de Uxío, non? E os Eidos, pois, o título era perfecto, non? O Festival dos Eidos. Os Eidos son os lugares máis perto da casa, máis queridos e longamente transitados, non? É a definición que dá Uxío, pois, nunha das primeiras edicións dos Eidos, que este ano, ademais, cumple 75 anos. A primeira edición foi aquí en Compostela, na editorial Galaxia, no ano 1955. Este ano imos desenvolver un longo programa conmemorativo para ler os Eidos, buscar novas lecturas, que os libros teñen que estar vivos, para que estean vivos tamén os poetas que os escriben, non? Non só referencialos en cabos d'ano, en aniversarios, senón ler a súa poesía e a forma de traballar que temos tamén no Festival dos Eidos. O que resulta superinteresante do festival é que vos propoñedes que, sendo a poesía o eixo, bueno, pois que dialogue con outras artes, e facer cruzamentos, transversalidades, que resultan moi interesantes e moi innovadoras. Si, nos pensamos xa dende un primeiro momento que a poesía tiña que funcionar de forma expandida tamén sobre o territorio, non? Ao redor da nosa fundación e da nosa casa. Nos traballamos moito en espazos naturais, programamos un souto que temos ali ao lado da casa, que se chama o Souto da Rubial, e un dos soutos pois propiedade da familia de Uxío, e agora pois forma parte tamén do legado da fundación, é un souto musealizado, forma parte do catálogo de árbores enlleiras, e ali pois sempre hai lecturas danzadas, hai conferencias no propio bosque. A nos iso traballar na escola, na antiga escola unitaria, ao lado da nosa casa, que era un lugar pechado, que rehabilitaron fai poucos anos, onde tamén pois viviu aí 20 anos a poeta María Mariño, pois era importante, non, que sucederan actividades formativas e de escoita poética na escola, que levaba dende o ano 67 pechada. E logo nos nosos espazos a xente durante os 3 días do festival pois come, cea con nós, escoita música, os recitais son o espazo central que suceden no que é o lugar do Praugado, que efectivamente agora xa non temos no curral, están as cortes musealizadas, pero utilizamos o curral para os recitais, é o espazo poético, é como un anfiteatro natural, e logo na horta pois sempre temos programación musical. Entón a danza, a música, logo as rutas que facemos, sempre facemos unha ruta dende o primeiro ano que é os paxaros dos Eidos, que sempre ven o biólogo Xavier Pumariño a facer unha ruta polos Eidos máis perto da casa e escoitamos os paxaros que nomea Uxío nos poemas dos Eidos, facemos unha ruta pola arquitectura da aldea, polo espazo sonoro que tamén, que a Fundación Legar. Entón, a idea é multiplicar, non, a escoita da poesía, ainda que tamén, pois, o espazo central sempre é unha conferencia sobre a poesía dos Eidos de Uxío, e un recital onde 4 vozas poéticas todos os anos len poesía de Uxío e poesía propia. Que maravilla. Pois, falando de lecturas,
a Fundación Novoneira tamén promove as lecturas habitadas, que tivemos o honor de acoller aquí precisamente o 28 de decembro pola tarde, no noso espazo, que foi un encontro máxico entre mulleres. Falábamos antes de que as persoas que viñeron me transmitiron que se quedaran fascinadas coa iniciativa. Quería preguntarche un pouco máis sobre isto, como naceu a iniciativa, como a desenvolvedes ali, porque nesa paraxe tan especial e co entorno da casa de Uxío Novoneira, pois debe ser algo francamente, a un nivel fascinante, claro. As lecturas habitadas son un proxecto que funciona dende fai 3 anos. Este ano foi a terceira edición, é unha escola de verán que organizamos inicialmente xusto despois da pandemia cun proxecto Erasmus+, que chamábase Book Power, e que había xente de varios países que estaba interesado na metodoloxía da biblioterapia, que, en Francia, por exemplo, é unha metodoloxía que é coñecida nas bibliotecas, pero aquí pois non é moi habitual, non? E a nos interesa, sabíamos que existía, era un proxecto tamén para traballar con mulleres en risco de exclusión. A nosos proxectos inclusivos sempre hai como un espazo de traballo que dedicamos a desenvolver proxectos literarios e inclusivos, entón, pois formábamos parte dese partenariado, non? Éramos 5 socios, un belga, un italiano, unha francesa, nós e uns rapaces madrileños. Os outros espazos eran urbanos, para traballar con mulleres en risco de exclusión, pero o noso era traballar nun espazo rural. Entón, nós o que montamos foi unha escola de verán onde convidamos as mulleres da nosa serra e tamén a todas as mulleres de Galicia que quixeran vir a ler con nós. Efectivamente, son grupos reducidos, lanzamos unha convocatoria aberta e facemos a proposta de ler literatura de mulleres sobre certos temas que teñen que ver cas diversidades, ca inclusión, ca igualdade. Xuntámonos 3 días a ler en diferentes espazos da Fundación, tamén espazos externos, porque facemos as lecturas na horta, no curral, imos ao lavadoiro da fonte, que é un espazo comunal, imos á escola unitaria, imos ata o bosque. Entón, durante 3 días, lemos e conversamos xuntas sobre textos moi escollidos para desenvolver pensamento e cambios no pensamento dun grupo de mulleres que quere ler e pensar xuntas. Normalmente son grupos de alrededor de 15 mulleres que pasan dende o venres ata o domingo no Courel. No Courel tes que convidar a xente para que pase un fin de semana, porque xa chegar á parada e estabilizarse aí, pois require outro tempo, moi diferente dunha cidade. É unha actividade que a xente valora moito, entón, cando rematou o proxecto, continuamos unha colaboradora, Lucía Miranda e eu, funcionando con este proxecto todos os xullos ou agostos. Convocamos de forma aberta para que un grupo de mulleres, neste caso xa dunha forma non tan centrada na exclusión e no risco como era inicialmente, pois lean xuntas durante un fin de semana longo. Unha iniciativa totalmente recomendable, podemos decilo de moi boa fe. Precisamente un dos temas que xurdiron con importancia era o tema das capacidades. Moitas das lecturas trataban deste tema. Eu quería preguntarche como entendes ti o tema da diversidade e que crees que se podería facer socialmente para avanzar un pouquiño neste tema tan relevante a día de hoxe? É un tema complexo porque está como moi circunscrito o ámbito exclusivamente dos servicios sociais, non? Entón, cando
hai unha problemática social no noso ámbito, está como tan mediada polas institucións, e dentro das institucións, só dentro do ámbito dos servicios sociais, quedan moitos espazos fora, non? Como, por exemplo, cultural, non? Que, bueno, eu é do que podo falar. Entón, por exemplo, para min o que é importante é que os colectivos con diversidades funcionais, o que antes se entendía como colectivos con discapacidades, formen parte da cultura, pero non só como usuarios ou como receptores, sino que eles poidan construir o seu propio proceso cultural. Parece como que hai unha dinámica asistencial que non deixa que a xente con diversidades tome decisións e sexa autónoma, non? Eso, por exemplo, se falas ca xente, por exemplo, ca Asociación de Mulleres con Discapacidade, a xente de Acadar, outras asociacións, por exemplo, aquí en Santiago hai un abano moi amplio, non? De asociacións, falanche da autonomía, non? O que é importante, ademais de sensibilizar a sociedade sobre as desigualdades que sufrimos, non? A xente que temos unha diversidade funcional, o proceso é fomentar accións que favorezan a súa autonomía. Neste caso, eu o que entendo é que hai que implicar as persoas con diversidades funcionais para que sexan suxeitos da súa propia cultura, o sea, que accionen, que decidan e que fagan eles propostas culturais e que sexan activos, e non só, bueno, pois hai que leválos ao teatro, hai que posibilitar festivais superpechados. A min interésame moito sempre traballar con grupos integrados de xente con diversidades e xente sin estar vinculado directamente co espazo da discapacidade, co espazo dos servicios sociais, porque senón moitas veces hai como un peche de só este o problema non está ubicado socialmente nin culturalmente, nen? Entón, bueno, este proxecto, por exemplo, que temos das lecturas habitadas, busca traballar cun grupo diverso de mulleres. Outro grupo, por exemplo, que estamos funcionando activamente en Santiago de Compostela, que é un grupo que chamamos As Bailadas, que é un grupo de danza histórica inclusiva, pois son alrededor de entre 15 e 16 mulleres con diversidades de todo tipo. Hai xente que ven dende unha asociación xa específica de mulleres con diversidades, músicas, actrices, xente que lle interesa a danza, as convocatorias abertas para que todo o mundo se sinta incluído e non pechar en grupos onde todo o mundo é igual. Penso que é moi necesario para traballar a diversidade, a igualdade, e que todo o mundo poida participar dunha forma non dirixida, non tan dirixida a cara a uns determinados resultados que normalmente pois son interesantes, non, para medir institucionalmente que se fai un traballo, e non tanto para que a acción expanda un cambio, non? Interesantísimo. Xa que falas de danza, como autora dun libro sobre danza, sobre unha introducción á danza contemporánea e a nova danza galega, como ves ti a día de hoxe o estado da danza en Galicia? Así como, por exemplo, a poesía, para min Galicia é un referente poético a nivel mundial. Como ves a danza e como a ves versus a poesía, por exemplo? Claro, bueno, a poesía, é que a poesía en Galicia sempre foi como a base da nosa cultura, da nosa recuperación cultural, non? O sea, sin os poetas non
a nosa visión de Galicia pois sería moi distinta, e ademais foron os que iniciaron pois a recuperación, foron dende o inicio do idioma foron os pensadores, non, da nosa cultura. Entón, eso, ainda hoxe, é unha base. Efectivamente, os poetas hoxe non teñen a función que tiñan pois no século XIX, nin xusto despois da guerra, non? Na posguerra, que efectivamente pois a función social dos poetas era potentísima, mais a nosa poesía agora sempre xa un lugar común. A poesía galega está nun momento boísimo. Efectivamente, está nun momento moi bo, hai moita xente escribindo moi bons libros, pero tamén decimos que está en moi bo momento porque ten moita proxección fora, non? Entón, pois hai moitos premios e ademais tradúcese fora, cousa que normalmente nos traducimos, pero non nos traducían fora. Entón, eso é positivo porque o proceso de influencia hai unha muda, non? De decir, bueno, tamén aportamos, non? Influencia fora, non é só un sistema como centrado en si mesmo, senón que, bueno, abrimos, non? Non creo que sexa un momento mellor que outros moitos, o que ten é moita proxección. E hai moita, os poetas son xente que lles gusta organizarse entre eles, proxectar a súa palabra socialmente. Eso, xente de diferentes xeracións, funciona a un tempo e hai un gran diálogo entre eles, natural, de apoio, de favorecer contactos con traductores, eso é algo moi bon a poesía que non ten a danza. A danza en Galicia, como noutros espazos, sempre é unha arte non demasiado visible, non tan apoiada, require moito máis apoio institucional, porque sempre as compañías nacionais, pois efectivamente, as grandes compañías que todos coñecemos, que temos no imaginario, pois foron tamén procesos de política cultural nacional de outros países. Neste país non hai esa política ca danza, tería que haber pois moito máis apoio, tanto a nivel de infraestructuras como a nivel de cimentar un traballo continuo, non? Un traballo continuo e buscar tamén que a danza galega viaxe ao exterior, porque a danza é moi... A danza como teatro depende moito dos circuítos. Entón, claro, se só traballas dentro dos circuítos propios, pois bailas moi poucos días ao ano. Tes que facilitar que a danza feita aquí viaxe, que os bailaríns, os coreógrafos de aquí traballen con outros bailaríns de fora. Para min, por exemplo, é moi importante que sucedese en Galicia algo que vexo que en outros lugares do Estado sucede, que é que a relación da danza ca literatura é moito máis potente. Parece como que os creadores de danza e os creadores literarios non hai, tampouco hai unha conexión ca tradición literaria, como, por exemplo, moitos coreógrafos do Estado que fan, de repente, traballan durante un tempo longo con un proxecto literario, con un texto literario, ou revisitan un texto literario. Por exemplo, pois fai pouco, Luzarcas, que é a última premio nacional, fai 3 anos, o seu proxecto foi unha emoción política, que era as memorias de María Teresa León. Ese tipo de proxectos en Galicia non suceden. Tampouco sucede unha mestura entre a danza tradicional e a contemporánea. Comeza. Dende fai anos hai xente que está como colocando esa semente, pero ainda non
deu os froitos, por exemplo, que podemos ver no flamenco, unha danza española, que ves grandes, o sea, os grandes coreógrafos do Estado neste momento innovadores, son coreógrafos que veñen da linguaxe flamenca, veñen da linguaxe da danza española e da danza bolera. Entón, aí hai moito traballo por facer. Ese traballo faise día a día, facilitando espazos, facilitando lugares de mostra, non querendo buscar resultados inmediatos, senón moito traballo, facilitar que a xente traballe xunta, traer xente dun lado, colocala con outra, facer moito traballo formativo. É un país que ten 2 conservatorios, un en Coruña e outro en Lugo, que son os 2 conservatorios profesionais. Santiago non temos un conservatorio nin profesional, nin superior de danza. Entón, bueno, faltan moitas... Nesta cidade desapareceron as salas alternativas, que eran as que facilitaban que a xente, pois, por exemplo, da nosa xeración, fora, pois, vira danza, pudera haber danza en Compostela todas as semanas. Entón, bueno, agora é como máis puntual, non? Se queres ir a ver danza, efectivamente, vivimos nunha cidade que ten unha programación municipal, cultural, pois, moi interesante, ten tamén o Salón Teatro, o Teatro Principal, pero as salas facían un traballo ca danza semanal. A Sala Galán, a Sala Nasa, e ese universo das salas desapareceu, aquí desapareceu en todos os sitios. Entón, claro, a maior parte da xente non contacta ca danza na súa vida, non ve danza na tele, non hai un programa de danza na tele. Entón, claro, eso noutros países sí, hai o traballo formativo, divulgativo, bueno, hai moito traballo por facer, é facilmente trazable, pero claro, hai que dedicarlle presuposto público e a danza, pois, non ten tanta visibilidade como o espazo do libro, o espazo literario, que está moi asentado e ademais está moi valorado socialmente, non? No noso país. Sí, nese sentido, botase moito en falta ese labor precisamente que comentas que facían eso, pois a Sala Galán, por exemplo, a Sala Nasa, que eu lembro ter visto ali espectáculos emblemáticos destes que te tocan de verdade e que che fan como mella, que che fan reflexionar e que... Sí, que non desaparecen da túa memoria, da túa referencia, por iso é tan importante programar na rúa, porque hai moita xente que non vai aos teatros. Non é que se programas na rúa a xente logo esteas creando públicos para os teatros que están nunha crise de público en todo o Estado, o sea, os datos dos anuarios, por exemplo, das GAE son moi preocupantes dende antes da pandemia, pero a pandemia acentuou o proceso de que a xente deixara de ir ás salas, non os espazos centrais, non da programación, que sempre están cheos, entón a xente di, non, hai moito público. Pero unha cousa son os festivais, como as citas centrais do ano, e outra cousa é o que falamos antes, non? Semanalmente a xente que, pois, ías unha sala, ou ías ao teu teatro municipal, ou ías ao cine, facías unha vida cultural continua e non, bueno, é que hai un festival e vou ao festival, está moi ben, pero os datos de asistentes de danza, por exemplo, son moi preocupantes, entón é necesario volver facer moito traballo, penso, de divulgación en espazos públicos, porque a xente non está en contacto, por exemplo, como ca arte da danza, porque non vai haber danza ao teatro, é moi pouca xente. Entón, hai que colocala na rúa para que a xente a referencia. Hai que tamén visibilizala nos medios de comunicación, escribir sobre ela nos xornais de tirada xeralista, hai que forme parte da vida da xente, non?
favorecer que as rapazas e os rapaces das escolas pois vayan aos teatros a ver danza, non? E que non se queden pechados na súa formación ou no conservatorio ou na escola. Bueno, nunha cidade, por exemplo, como esta, que sempre apostou pola música, pois efectivamente, se houbera unha aposta pola danza clara e continuada, pois ao longo de unha década, pois percibirías uns resultados, pero resultados inmediatos, que o que parece que funciona sempre, non, hai que ter paciencia, o que é interesante é o traballo de fondo e o traballo cotián, non? E o traballo creativo hai que coidalo moito para poder tamén transmitir dunha xeración a outra, que haxa un diálogo, non? Senón hai como un corte, non? A xente nova non coñece o que se facía fai 20 anos, necesitas traballo de documentación, traballo de arquivo, traballo de relación ca memoria, non, da danza, que houve moito traballo, pero non hai un arquivo, non hai un arquivo que reúna e co que historiadores poidan traballar, co que xornalistas, co que investigadores poidan traballar, non? Algo do que falabas antes, que é o feito de conectar a danza coa palabra, levame un pouco, bueno, pois ese traballo que ti si tes feito de conectar ambas disciplinas, levame un pouco pois aos teus libros de poesía que empezaron de algún xeito escenificándose tamén a través da danza, non? Temos aquí precisamente unha mostra dos teus 3 libros, Dentro do labirinto, Cristal escuro e As cunchas baleiras. Hai un tema do que a min precisamente, pois tamén como diseñadora e como involucrada en procesos creativos me interesa moito, que é coñecer un pouco ese proceso creativo que sigues ti, as túas inspiracións, referentes, que te moven, que momento pois hai algo que te impulsa verdadeiramente, bueno, pois vou crear, non? Sí, bueno, a escrita de poesía é un ámbito que no meu caso sí que está moi vinculada ao movemento. Nos 2 primeiros libros moi vinculada, hai moitos poemas que recollían unha experiencia moi vinculada efectivamente ao traballo de danza e co movemento. Na última época eu deixei de bailar xa fai uns anos, non sigo conectada co mundo da danza, gústame moito escribir sobre danza, e ver danza, escribir incluso para espectáculos de danza, pero a miña poesía xa transitou como lonxe, non, do que é especificamente a creación de movemento. O último libro é un libro que tardei, pois As cunchas baleiras, tardei 10 anos en publicar, en escribir e en publicar, porque foi un libro en permanente transformación, axuste e revisión, e recolle pois experiencias e vivencias a través da palabra dunha época moi longa, unha época pois complexa, vinculada a moitos cambios, na miña vida tamén a unha visión sobre a cidade, un libro no que hai un pensamento da cidade de Compostela moi potente, unha confrontación tamén ca cidade, con poder lela profundamente, de aí o tema das cunchas, non? Que a cidade que estamos, o símbolo da cidade está en todos os lugares e algunhas veces pois hai moita crítica tamén sobre a forma que temos de vivila, de vivir a súa memoria e de vivila hoxe en día, non? Entón, sí que hai unha recollida, non, da cidade que vives e que vivencias e que queres e que transitas longamente e que vai contigo.
E falando da cidade, sei que ao mellor é unha pregunta que pode ser moi ampla, no? Pero pues, abreviando, que simbolizaría para ti Santiago e, por exemplo, que simbolizaría para ti o Courel, no? Eu penso que teño moita sorte porque podo traballar dende fai anos en dous lugares tan acoplados e tan diversos como son Compostela e o Courel, non? Dame unha visión, por exemplo, do que é o traballo cultural moi rica. Santiago é unha cidade con moitas posibilidades, ten moita historia, moita memoria, ten un arquivo de traballos feitos por outras persoas no espazo máis inmediato temporal, pero investigas, estás en contacto con xente de outras xeracións, e lees sobre a cidade, é impresionante, non? Bueno, chegas ata os trovadores e é incrible, non? A riqueza da nosa cidade a nivel cultural, e sobre todo a memoria e os momentos fortes, non? Da cidade. Non creo que Santiago nestes momentos estea nun momento de potencia cultural. É un momento que penso que a cidade necesita activar novos espazos, favorecer accións, experiencias dende un espazo que non este tan mediado polas institucións. Non é unha cidade moi institucional, onde traballan moitas institucións no ámbito cultural, e necesitamos que o espazo cidadán realmente colla forza para buscar unha renovación, non? Da nosa cultura na cidade, que non ocupe todo a actividade institucional. Para min iso é importante, sendo un espazo moi privilexiado a nivel de paisaxe cultural, a nivel de memoria, a nivel de legado, mas algunhas veces é como que para posibilitar unha acción nova hai que buscar espazo, non? Todo o mundo se recoloca un pouco, non? Entón, eu penso que estamos nun momento de cambio, un momento de renovación, un momento moi convulso tamén a nivel político, histórico, a nivel de contexto amplio, as relacións que temos hoxe, por exemplo, a xente galega con outros espazos na migración, noutros países, é moito máis porosa, non? Máis que porosa, sempre houve unha gran relación, non? Porque imagínate toda a relación da cultura galega no exilio, pero moito máis rápida, non? E todos temos colaboradores noutros lugares, entramos e saímos, movémonos con moita facilidade, pero necesitamos tamén traballo de base, non? Na cidade, que a xente, non tanta programación única, puntual, si un traballo de fondo, non? De fondo e de diálogo. Moitas veces non coñecemos o que fai unha persoa na rúa do lado. Entón, hai que buscar conexións non só co de fora, sino tamén que a xente coñeza, non teña prexuízos sobre o traballo creativo e cultural que están sucedendo no mesmo momento, no mesmo espazo, e buscar conexións, relacións e compartir espacios dunha forma natural e non só mediada pola reunión que convocan efectivamente as institucións que teñen que facer o seu traballo de dinamización e de divulgación, pero non pode ser eso o que guía a cultura dunha cidade, non? Neste momento penso que está
moi absorbida dende fai moitos anos, non é neste momento, non é unha crítica só a este momento puntual, sino penso que dende fai décadas sucede isto, non? Xa que falas pois desta parte, pois na que ti tes unha visión moi completa, no, do contexto cultural da cidade, desde esa experiencia que ti tes tamén como concelleira de Acción Cultural, que aprendizaxes te levas desa etapa? Bueno, pois claro, como cando traballas no Concello, aquí en Santiago, tes un mapa, desprégase un mapa da cidade que penso que todo o mundo entra en contacto, non, co Concello. O Concello realmente media en casi todos os procesos culturais que se dan nesta cidade dunha forma ou outra. Entón, tes un mapa moi claro. Coñeces o traballo tamén administrativo dende dentro, coñeces como funcionan a institución municipal, outras institucións, e tes unha visión moi amplia da cidade que te fai reflexionar moito. Tes procesos de crítica e procesos moi constructivos. A min o traballo municipal, 4 anos como concelleira de Acción Cultural e logo 4 anos como concelleira na oposición, pois facilitoume unha visión moi amplia da miña cidade e tamén unha visión moi clara de como funciona ese proceso institucional que moitas veces inmiscúese en lugares que debería preservar. Penso que é necesario que o espazo asociativo, que o espacio privado tamén teñan un lugar de autonomía maior, non depender tanto dos programas institucionais, da visibilidade institucional, para realmente que haxa unha maior vida natural posible e amplia, e un pensamento tamén que moitas veces o mellor ten que ser crítico, unha visión de decir, bueno, isto hai que cambialo, senón vivimos nun espazo que para cambiar calquera proceso son décadas para cambiarlo. Hai veces que tamén é necesario facer cambios, saber que o que queremos levarnos do traballo feito e que queremos levar para o futuro, que queremos tamén soltar e deixar no pasado, hai que saber soltar. Entón, todo iso sí que foi unha aprendizaxe longa, pero, bueno, que axudoume a saber ler a cidade con moita máis profundidade da que tiña, non? Cultura, diversidade, son temas que están aí moi presentes na túa vida, no teu traballo, e despois sei que, por exemplo, tamén está o feminismo. Que retos crees que afronta, por exemplo, o feminismo en Galicia ou mesmo no contexto da nosa cidade? A nosa cidade, a verdade é que os colectivos feministas, claro, fan un traballo moi potente, moi visible, dende fai anos. Temos unha Casa das Mulleres, non? Que non todas as cidades chegaron a poder artellar, non? Con todos os colectivos, un proceso, non? Como ter unha Casa das Mulleres, hai moitos colectivos traballando para visibilizar as violencias, as desigualdades, hai espazos, hai investigadoras, penso que estamos nun bon momento. Quizáis hai que ir un pouco máis aló do que son as campañas de visibilización e de fomento e divulgación e favorecer o traballo que a xente máis nova, porque penso que as xeracións máis combativas fixeron grandes avances e vivimos efectivamente dunha forma distinta, non?
pero localízanse problemas na xente nova. Hai como un negacionismo, por exemplo, da violencia de xénero, e iso non é que suceda só nunha estatística a nivel oficial, é que está a suceder cos nosos rapaces nos institutos. Entón, penso que o que hai é que facer moito traballo moito traballo formativo nas escolas, nos institutos, seguir visibilizando e dando espazo e dando tamén moito apoio a nivel orzamentario, porque ao final as políticas de igualdade o que necesitan é non quedarse só nas campañas de visibilización, sino necesitan ter moito apoio e moito orzamento para posibilitar proxectos a longo prazo. Penso que o tema do traballo cos máis novos, non só cas mulleres máis novas, sino cos homes máis novos, é totalmente necesario e moi vinculado o que é o espazo de formación aos nosas escolas, colexios, institutos, e dende o ámbito cultural, pois desenvolver espazos de pensamento, non só espazos de lecer e de ocio, de visibilización das diversidades, senón espazos, o mellor, non tan chamativos, pero que pensen as capacidades das mulleres, que pensen as críticas, non, por exemplo, tamén a ese paradigma capacitista que hai moitos sectores do feminismo que están en conflicto. Os espazos de pensamento provocan cambios pequenos, pero que teñen unha irradiación que non teñen, o mellor, as actividades como máis amables e visibles, que son necesarias, pero non hai que quedarse aí nas políticas de igualdade, creo, non? De todas formas, penso que hai que fixose moi bo traballo. Sí. E tamén relacionado con isto, co feminismo, que retos supuxo para ti, que complexidades che trouxo, aparte de que aprendizaxes e que avances a maternidade? Bueno, pois trouxo moitos retos, porque eu sou un fillo, efectivamente non somos familias extensas, non vivimos, pero normalmente somos mulleres que criamos os fillos pois vivindo soas, non? Entón, pois, traballar, criar, pois necesitamos moitos apoios que normalmente veñen de outras mulleres. Entón, eso tamén dá para reflexionar, non? Que realmente o apoio ven do ámbito familiar e do ámbito das mulleres, non? Do espacio familiar para facilitar, non, a crianza dos teus fillos. No meu caso foi así, por exemplo. Entón, faime pensar no espazo que estábamos falando do feminismo, é que os conceptos cambian, as situacións cambian, pero logo as situacións de base non cambian tanto, non? Porque seguimos necesitando moito das nosas nais para criar os fillos. Penso que unha cousa boa é que tamén apoiámonos moito nas amigas, non? Entón, eu eso sí que foi un movimento que fixen, non? De apoiarme nas amigas, non só no ámbito exclusivamente familiar, que para min é básico, senón tanto no ámbito da crianza como noutros ámbitos, as redes de mulleres
siguen sendo moi necesarias para poder vivir unha vida plena, non? Autónoma. Penso que eso hai que coidalo, activalo, e que non sexan só redes do noso espazo máis próximo, senón cada vez ir implicando, non? As mulleres dunha forma máis amplia, mulleres moi diversas, porque senón ao final tamén estamos falando en círculos de mulleres con uns mesmos valores, con unhas mesmas situacións, con as mesmas variables tamén culturais, económicas, senón hai que falar con e construir espazos diversos nos que a xente poida sentirse implicada, non decir, bueno, é que aí pois non é o meu lugar. Por exemplo, penso que é necesario implicar nos espazos de pensamento feminista as mulleres emigrantes, e ainda non se está conseguindo nesta cidade, por exemplo. As mulleres emigrantes moitas veces teñen grupos entre elas, para falar entre elas, pero penso que sería bonito, bon e positivo e transformador construir a posibilidade dun pensamento en grupos de mulleres diversas, que hai moita diversidade, pero moitas veces como que pechamos ou xuntámonos con máis co que está xa de acordo con nós, porque pois somos afíns, non? Pero claro, hai que saber pensar cos non afíns, porque pensar cos afíns é sinxelo, estamos de acordo, pero con mulleres con outros valores, con outras visións, eu penso que aí hai un traballo por facer aínda na cidade. Bueno, que conversa tan interesante, Branca. Para ir rematando, unha pregunta que se sabe por completo como de todo isto, cal é o moble de vela furtiva que máis che gusta? Ai, pois, vouche decir, gústame moito bueno, na miña aldea chamaríase Sentalló, o sea, pero non ten, como se chama este? O banquiño co coxín rosa, é o Banco Noceda, que precisamente Noceda polo Courel. É do Courel. Biches, pois entón hai unha referencia aí estética, non? Porque nas cociñas no Courel sempre hai pois estos sentallós, non? Que ademais dos bancos, porque, claro, agora ti tes moitos bancos, non? Tedes na vela furtiva moitos bancos, pero é como un obxecto que desapareceu das casas, quizáis pola falta de espacio nas casas, pois labregas, sempre hai bancos na porta, bancos na cociña, e ao lado dos bancos sempre hai os sentallós, non? Gústame moito, ademais, o coxín, non? Así o forro. Entón, o Banco Noceda, non? Descoñecía que era de Noceda, que é unha aldea do Courel. Foi tomado, a propósito, porque é unha investigación sobre o banco tradicional galego, entón distintas evolucións, e colleuse a propósito. Pois mira, entón tiven ollo. Sí. Bueno, pois para rematar, encantaríame se nos puideses ler un poema que a ti che guste especialmente do teu último libro, As Cunchas Baleiras, que recomendo a todo o mundo porque é unha auténtica xoia. Teño que coller as gafas. A ver, un poema... Aquí este. A historia sabe que o tempo viaxa nun líquido escuro. A historia sabe o nome do que guía e sostén sobre a ponte a luz apagada da fronteira. Quen planea longas travesías, quen reza pola iluminación, quen garda nas mans a fame dos nenos, quen morde as mans da que ama por amor, desfila polo paseo das mortes magníficas. Hai pirámides que aínda nos escravizan. Hai homes de ouro e 1000 idiomas nos que chorar a perda minúscula. Hai, baixo da auga, sorpresas, premios, mentiras de area no deserto. Que pasada.
Pois nada, para terminar, onde te poden atopar, si nas redes sociais ou si queren contactar contigo? Sí, ben nas redes sociais e na Fundación Uxío Novoneira temos unha páxina web, uxionovoneira.com, en info@uxionovoneira, pois estamos encantados e convocamos a toda a xente en Parada do Courel que nos queira visitar e coñecer a nosa casa museo e o proxecto de legado que levamos adiante aí na Serra do Courel. Branca é precisamente a presidenta e directora de arte da Fundación Uxío Novoneira. Constame que fan un labor excepcional, así que desde aquí tamén vos convido a que vos acheguedes, a que sigades as súas actividades, a que vayades ao Festival dos Eidos e que esteades moi atentos a todo o que fan. Mil gracias, Branca. Moitas grazas, Moitísimas placer grazas. falar Un placer para nós. outra vez xuntas. Un honor. Grazas.